xa sabedes que somos Pablo e Nico. O conto que vos imos contar chámase A urna dos desexos. Chámome Clara. Meu pai e miña nai chamaronme así por Clara Campoamor, unha muller moi valente que conseguiu que por primeira vez as mulleres do noso país puidesen votar. Hoxe vou con miña nai a votar porque é o día das eleccións. Hai que elixir entre todos e todas presidenta ou presidente que vai gobernar o país. Meu pai non quixo vir porque di que esta vez non vai votar. Poder votar é estupendo, pero non pasa nada se non queres facelo. Preséntase á presidencia 4 partidos políticos, o vermello, o verde, o violeta e o azul. Cada partido ten unha papeleta diferente. O partido vermello presenta a súa candidata Renata Ríos. O partido verde presenta o seu candidato Manolo Toxo. O partido violeta presenta a súa candidata Celia Lagoa. O partido azul presenta o seu candidato Andrés Montes. Agora mamá vai coller a papeleta do partido que quere votar e metela na urna. Aínda que o voto é secreto, eu pensei que vai votar ao partido violeta. A miña avoa ven correndo ás clases de Tai Chi para votar tamén. O partido que teña máis papeletas é o que gaña, pero os demais partidos tamén participan, porque iso é a democracia. Antes quería ser astronauta, pero agora creo que cando medre vou querer ser presidenta.